Máis dun condutor pasou serios apuros hoxe para circular por rúas en que se formaron grandes bolsas de auga. O mellor consello é non atravesalas, pero se xa están dentro, compre ter algunhas precaucións estas. Cando as rúas se transforman en ríos e a auga fai bolsas, o primeiro e máis básico consello é non arriscarse a cruzalas. E ves que hai un charco demasiado grande, tampouco, hai veces que non te podes arriesgar tampouco a pasar, por dicir, en plan, teño que ir sí ou sí. A veces sí que tes a opción de dar a volta e se sabes outras rutas, pois cambiar. Non sabes a altura da balsa e a veces pasas rápido, a furgoneta baixa, bueno, tens que controlar. O primeiro é intentar non meternos na zona embalsada, vale? Porque non sabemos se hai fuchancos, se a agua arrastrou algo e queda no medio e vamos a quedar atrapados, entón intentar evitar este tipo de zonas. Se xa estamos dentro da bolsa e o nivel de auga sobrepasa a media roda, compre abandonar o vehículo e buscar andando unha zona alta onde refuxiarse. Se a auga ten corrente e nos arrastra, subir o capó é a mellor alternativa. Porque sí é verdad que cando empeza a subir o nivel de agua nunca vamos a saber onde vai a parar e non vamos a esperar a que chegue a altura a ventanilla ou que nos entre agua dentro do vehículo. É verdad que as crecidas a veces son moi rápidas e moi repentinas, por iso digo de salir do coche e intentar subir o teito. Se o garaxe está inundado é mellor non tentar sacar o coche. Tamén é aconsellable evitar circular por zonas baixas e cercanas a ríos que adoitan a solagarse. E se a tromba de auga nos colle na autoestrada, baixar a velocidade, manter a distancia de seguridade sempre, e se vemos que hai demasiada agua, poñer intermitentes, luces e apartarnos a un lado. Precaucións que deben vir acompañadas dun vehículo en bo estado, coas rodas, as luces e os limpa parabrisas listos para soportar o diluvio.